Y yo lo que quería destacar sobre todo es más que la participación, que es un dato importante. Quería destacar que, bueno, que después del COVID es el primer gran campeonato que se hace aquí en Galicia y con todas las garantías, y volvemos otra vez a tener la calidad de organización que nos importa. Trajimos los petros, casco para que se vea, las guantillas de pie en dos para la gente que no conozca, es la parte deportiva que me gusta explicar, y con la parte que se pega, que son las guantillas de los pies. Esto es importante, se tiene que pegar en las zonas puntuables y así es como subimos los puntos en los petros. Este es el sistema con el que se compite en la Olimpiada y tenemos un sistema de vídeo repetición, de vídeo replay, que también es de los mejores que hay, con 4 cámaras para poder ver de 4 ángulos diferentes. Eso no se hace en ningún lado aquí en Galicia, solo en Pontevedra. Y por último, el campeonato se va a televisar en streaming en directo los 6 pistas de competición. Como novedad este año, y como no sabíamos cómo iba a ser lo de, sobre todo el protocolo COVID, hemos facilitado a todos los deportistas para que sea más rentable a nivel, bueno, a nivel entrenar y rodar con gente de nivel, 2 pistas de combate-entrenamiento que son pautados, tienen la competición, tienen el campeonato B, y luego tienen otras 2 pistas que son de entrenamiento. Eso tampoco nunca se había hecho. Esos son los datos que a mí me parecen importantes a nivel deportivo, y luego lo que son los datos de participación, pues ya lo dirán las demás personas. Yo no sé si tenéis alguna pregunta. Supongo que no, porque no me implicamos. No, vale. Pues entonces, ¿Qué tal? Muy buenos días a todos. Bueno, en nombre de la banca, en primer lugar, felicitar al Club Matesport, bueno, pues por esta nueva edición del Campeonato de Ciudad de Pontevedra, que ya creo que son 23, ¿no? Sí. 23. Y bueno, quizás este año la felicitación adquiere un mayor significado, bueno, porque se retoma la celebración de este evento después de un año de interrupción a causa de los problemas sanitarios que hemos tenido con motivo del COVID-19. En segundo lugar, destacar la buena acogida que ha tenido este campeonato, bueno, pues congregando a más de 1000 deportistas, en su mayoría niños, pero bueno, creemos que es un evento que, bueno, da acogida a deportistas de todas las categorías y edades, así desde los más pequeños hasta los más veteranos, y que se desplazan aquí, bueno, pues desde todas las ciudades de Galicia, pero también desde otras comunidades e incluso desde otros países. Y bueno, yo creo que todo esto le aporta un gran valor a este evento, que los resultados obtenidos en este caso van a ser ranqueables tanto a nivel nacional como a nivel gallego. Y por último, bueno, pues desear al Club Matesport el mayor de los éxitos en esta nueva edición, que sin duda servirá una vez más para poner bueno, pues el taekwondo de la ciudad de Pontevedra en el sitio en el que se merece. Muchísimas gracias. Buenos días, pues yo vengo en representación de la Federación Gallega de Taekwondo y me gustaría pues agradecerle todo el apoyo de todas las entidades que están apoyando al Club Matesport y a Miguel Ángel Portegoso. Desde luego, desde el Concello, todo el apoyo que recibe, siempre, no solamente en esta ocasión. Y nada, destacar la gran participación, que para nosotros es un evento muy importante, porque supone una vuelta casi a la normalidad, con unos protocolos aprobados y estudiados por la Federación, en consenso con la Xunta y con la Secretaría Xeral del Deporte, que se van a cumplir seguro, porque el Club MACE siempre ha colaborado y lo ha hecho estupendamente bien con todo lo que hace. Y nada, un apunte de curiosidad. Yo llevo también el departamento de técnica a nivel de arbitraje y he estado viendo la participación y les puedo asegurar que hay un 50% de chicas que participan, tanto a nivel arbitral como a nivel de participación. En combate hay muchísima más participación, sí que tiene más visibilidad porque es un deporte olímpico. Y luego destacar que eso, van a competir niños y niñas desde los 7 años y en técnica incluso adultos de más de 65, con lo cual nos demuestra que es un deporte para todos y todas, y espero que vaya todo estupendamente bien, que estoy segura de que sí,
y que siempre van a tener nuestro apoyo para todo, y dar las gracias de nuevo pues, a su consejo, a la educación y a todos los que colaboran con este campeonato y que hacen que sea posible. Pues muchas gracias. Si no tenéis preguntas, más gracias. Bueno, buenos días. Primero, agradecer pois a invitación a estar representando aquí a Xunta de Galicia neste evento deportivo que é un sentimento máis que un evento deportivo. Pero se dá a circunstancia, que decía Miguel, que este é o primeiro evento deportivo que se volve a realizar despois post-pandemia, non? E eu teño que decir que foi o primeiro evento deportivo que me tocou representar a Xunta de Galicia. Non coñecía a nadie, un de Vigo, Gorka, vimos a Pontevedra e foi un recibimento, foi a primeira persona que me invitou. Recordas, fai tempo, 13 anos, máis ou menos, 13, uns anos, se era edición 10 ou a 9, e me trataron fantásticamente, e agora tamén ven un sentimento de que estamos presentando un evento deportivo, un evento que fai a familia Mazesport. Sara, Ángela e Miguel, este é un evento que tamén pode chamarse que moi a primeira vez ou é un evento especial. O máis importante neste caso as institucións estamos, pero eu a nivel personal o que desexo, sobre todo, é que teñades forza para continuar, para seguir practicando o deporte, porque hai xente que estará moi pendiente de que vaya adiante, de que estará orgulloso de que vaya adiante. Será retransmitido, decía a primeira vez, que se retransmite, pois, sin duda, os eventos que fai Miguel e foron anos facendos son uns eventos que o fai con moito cariño. E o fai con moito cariño porque, ao final, o fai dende o sentimento de que o taekwondo é unha familia, e a súa familia, e a que lle vai a dar forza, o que vos vai a dar forza para continuar e para facer un evento onde Pontevedra, Concellal, Gorka, diputado, son non é un evento, todos os eventos son diferentes, todos os momentos son diferentes. Este é un momento moi especial en donde volve a normalidade, unha normalidade diferente, pero unha normalidade que é o que desexo non só sea o éxito, sino que vos dé forza a que formades todo o club Mazesport a seguir e a seguir ca mesma ilusión que teñades, porque sabedes que estades facendo felices a moita xente e a xente moi especial. Creo que fixe unha presentación rara, pero fixen a presentación co que realmente me apetecía. Me apetecía daros as gracias aos tres que formades o Mazesport, os que estáis con sentimiento, para que teñades forza, simplemente. É o que desexo para vos, que teñades forza e que, sin duda, o evento, cada vez que eu teño que dicir que se facía un evento de deporte escolar, deixaba máis de Miguel e era un éxito. E era unha garantía. Co cal, pois, temos unha sorte e quero seguir contando ca vosa amistade e ca voso esforzo. Moitas gracias. Bueno, bons días a todos e todas. En primeiro lugar, tamén empezar polo agradecemento, ¿no? Agradecemento ao Mazesport polo seu esforzo para facer posible este evento, por esos anos de tanto traballo para poder facer chegar o deporte á cidade de Pontevedra, a nosa provincia, e sobre todo un contexto, como decíamos, tan complexo, ¿no? No ano 19 celebraba este Open Internacional pois con máis de 1.500 participantes chegados de moitísimos países. Neste momento, falaba con Miguel agora, pois superamos os 1.000 participantes, pero é certo que non se pode chegar a moitos países porque, bueno, as circunstancias todavía son complexas para chegarse a viaxar, non? Os protocolos que hai establecidos
favorecidos para facer deporte. Entón, bueno, pois iso fala da complexidade de organizar estes eventos, non? Agradecerle ao club e a todos os clubes da provincia, aproveito que fago sempre nas minhas intervencións, pois o esforzo que tiveron que levar a cabo pois neste ano e medio xa tan complicado, non? Complicado para facer deporte, para organizar, para programar as actividades deportivas, que eso fala da calidade da xente que leva adiante estes proxectos, non? Entón hai que agradecer a todos os clubes da provincia de Pontevedra, concretamente hoxe o Macios por ese esforzo, non? Por poder seguir facendo actividade deportiva e por poder organizar eventos como este, non? Despois estamos nunha provincia, nun concello que somos referente nacional a nivel deportivo. Hai que decirlo así. Tanto a cidade de Pontevedra como a provincia de Pontevedra somos un referente nacional a nivel de organización de eventos e, ademais, por nivel dos nosos clubes. En diferentes modalidades deportivas temos referentes nacionais a nivel non só olímpico, que somos que sempre destacan máis, pero é certo que temos moitísimos clubes deportistas de moitísimo nivel que son referentes, non, a nivel nacional e internacional, e creo que estamos pois, na cidade do deporte e na provincia do deporte, a provincia de Pontevedra, e por suposto sempre coa colaboración do Concello da Diputación, que estamos pois, sempre da man para poder axudar, non? Ao final as institucións, como sempre digo, somos unha pata máis, pero é a nosa obriga, non? Ao final somos gestores de recursos públicos e temos que empregar esos recursos pois da mellor maneira posible. Como sempre digo, e como aquí estamos moitos do sector do deporte, non hai mellor inversión que o deporte, a educación e a sanidade, sempre digo o mismo. Entón, como son diputado de deportes, sempre reclamo máis recursos para o deporte para poder, non? Achegar aos clubes e aos deportistas pois máis facilidades para que fagan actividade deportiva. Este é un evento, ademais, que conta con moitísimos deportistas desde os 7 anos ata os 60 e pico, que comentaba a vicepresidenta da Federación. Eso fala da importancia do deporte. O deporte é para todos e para todas, e por eso é tan importante que os recursos se empreguen pois, para fomentar esos hábitos saludables que ao final son o futuro da nosa sociedade, non? Despois agradecer evidentemente a Federación tamén o seu traballo, porque nun contexto tan complicado as federacións tiveron que pilotar, non, e xestionar esos protocolos para poder levar adiante o deporte, e por suposto, como digo, as institucións privadas, non? As empresas, neste caso a banca que está aquí representada, e outras moitas empresas, non? Que fan posible que entre todos e todas poidamos levar estes eventos adiante. Así que pouco máis que engadir, simplemente darvos as grazas a todos e a todas, aos medios de comunicación por facer de altavoz para que cheguen as nosas propostas, os nosos eventos, pois máis alá destas 4 paredes, e que, como digo, todos xuntos e todas xuntas poidamos seguir apoiando o deporte, sigamos coa esperanza de que o ano que ven xa por fin poidamos voltar á normalidade, a tan esa normalidade, e que podedes seguir contando co apoio da Diputación de Pontevedra, porque o noso objetivo, evidentemente, é fomentar o deporte, atraer xente a nosa provincia, como neste caso, pois máis de 1000 participantes, que buscamos sempre pois, a aposta do deporte e do turismo, esa sinerxia coa economía para poder facer provincia. Así que, como digo, moitas gracias a todos os outros participantes e disfrutar do debate. Gracias. Bueno, bons días. Falar de último ten isto, de que xa queda pouco que decir sen repetirse, por tanto, en primeiro lugar, fago miñas as palabras de todos os que me precederon, porque as comparto absolutamente. A miña historia co taekwondo empeza no ano 2011. Eu he de recoñecer que antes moito de taekwondo non sei, tampouco ahora sei moito, non? Pero bueno, antes había incluso menos, non? Eu cheguei á Consellería de Deportes no verano do 2011 e en outubro dese mismo ano fui invitado como Conselleiro de Deportes ao torneo internacional. Naquel momento se desenvolvía no Príncipe Felipe, arriba no pabellón. Ali, bueno, pues estaba aquelo agarrotado de xente pola mañá e de outra xente distinta pola tarde, que era unha cousa impresionante, non? E a verdade que me impactou a cantidade de xente que practicaba taekwondo, a pasión que poñía a xente que estaba facendo deporte, a pasión que poñían os organizadores en que todo funcionase. E naquel momento eu lle comentei a Miguel, ¿no? Que é bueno, pues, o referente, ¿no? Lle comentei que o taekwondo merecía, sin despreciar e sin despreciar o Príncipe Felipe, merecía ter a visibilidade que dá facer as cousas no pabellón municipal de deportes. E a partir daquel ano, non sei se o ano seguinte, non me acordo
se foi no ano 12 ou no ano 13, pero sei que a partir de claro sempre intentamos que a proba se fixese no pabillón, porque creíamos, e eu sigo creendo, que ten unha potencia impresionante como deporte, como visibilidade, como espectáculo e tamén como enseñanza de vida, ¿no? Porque o taekwondo tamén enseña a vivir e a comportarse de un xeito determinado. E este ano voltamos. O ano pasado non pudo ser, pero este ano, cumprindo a miña promesa, a veces hasta cumplo unhas promesas, voltamos ao pabillón municipal de deportes e eu estou orgullosísimo de que así sexe, estou encantado de que así sexe. E como sei que ademais a organización vai a ser unha organización perfecta, porque detrás de Miguel e de súa xente hai un montón de voluntarios e voluntarias que permiten que as cousas salgan, e estou seguro de que vai a ser un absoluto éxito. E porque ademais o taekwondo en Pontevedra, non sei se exagerarei moito, pero o taekwondo é unha religión. O taekwondo é unha religión e Miguel é o sumo sacerdote. E detrás dele, pois, hai eso, hai o empuxe de moita xente, de moitos ánimos, de moitos papás, de moitas mamás que están traballando para que isto funcione máis alá do esforzo que podamos facer dentro do servicio de deportes, non? Por lo tanto, eso é un orgullo que se volva a celebrar no pabellón, que se superen xa os 1000 participantes nunhas condicións moi complicadas, non? Que se siga avanzando, que se siga innovando, que se siga incluindo cousas novas, non? Porque as cabeciñas non paran, e de que siga sendo pois ese deporte que en Pontevedra marca o paso de moitos nenos e nenas, non? E de que se enseña a facer deporte e tamén a comportarse, non? A ser mellores persoas, que é un elemento fundamental tamén da actividade deportiva. Por lo tanto, dende o orgullo e dende o agradecemento ao MACE, a Miguel e a todos os que rodeades a Miguel por o tremendo esforzo que facedes, non teño máis palabras que decir que mentras eu poida, o pabillón municipal de deportes vai seguir sendo a casa do taekwondo, e estou seguro de que cada ano nos superaremos ou intentaremos superarnos todos. Este ano vai a ser un éxito e ali estaremos para celebrarlo e para pasarlo ben. Y por el grupo tampoco nada, así que nada.